Ei! Que faz? Que queres, xo? Deixa o xamón aí. Ven Deixa pa a aquí. papeleta que xa che miro eu a ver se che tocou. No, Deixa o xamón. Lizardo, eso non é para ti. Pero- O xamón é para o público, non para ti. Solta o Era xamón. ti que che importa, meteste en todo, nin que mandaras aquí máis que dixían. Perdona un minuto. O xamón de la huertanica é do público, non é teu. Estate quieto, non, Pero xe lle miro eu aquí a ver. non lle dea de rifa ningún, que eso é para o final. Ahora mismo. Deixa o xamón. Miro cheo aí que igual. Deixa o xamón aí entre o público. Cajo na vida. Van a comer. Home, será para que coma alguén co que lle toque. Se quere invitar, que invite, logo. Voy a dar este Si o que ten queres cara de- de traer fan. No, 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 no. Ya. Eso é Como para estarás contar con despois. pinchado... Ahora como rebente con él, a culpa é túa. Bona vida. Bueno, en todo caso, comino médico, logo. Que? Xa abreu? Xa Non abreu. é sin hora. Está ali esperando por Non ti. é sin Está hora. esperando, home, sí, Voilà, xa, porque será culpa dele. Que barbaridade. Ten que meter en todos os planos. Pero, que Eu pasa tiña o aí? xamón ali medio amañado. Eu xa contaba que traía o xamón e que comíamos aquí, home. Boa noite, Boa Sergio. noite, Lizardo, hombre. A educación non quita o boliante. Exacto, eu xa dixen comemos xamón hoxe, pero non é nada, hombre. Que barbaridade. Agua la leche. Dios, Que tal, hombre? Séntese aí, póñase cómodo, home. Bueno, cómodo estaba ali. xa, co xamón. Claro. Bueno, pues nada. Dígame entón, a ver, a que vean hoxe, a ver. Ah, que veño. Veño Sí. pola crisis dos huevos. Coño, a ver, home, ven. Lizardo, a ver, esa boca, hombre. Aquí. Que sí, coño, que é verdad, que teño un problema cos huevos. Oh. Esa, dame, polo amor de Cristo. A ver, en todo caso serán os testículos. Testículos. Que testículos, sabe? Que testículos. Usted ten a mente moi sucia. Aí teño eu. Eu cando dijo Teño a mente- dos huevos, Hame, Lizardo, que... dijo dos huevos das pitas. Dos huevos das pitas. Ah, vale. Aquí tiña que bailar. Vai ter que bailar, sí. Home. Lizardo, ¡ey! Corta. Que coño, a ver, home, pero isto que é unha feira, ou pero que é isto? Pero que nunca me deixe acabar unha peza. Home, por favor, pero sentes aí, Dios mío. Estaba xa a chavala que lle mirei os ollos, xa estaba Sí, emocionada. xa, estaba dicindo a ver, home, por favor, home, Que Lizardo. barbaridade. Dios, de verdad que coge. Xa me sí. Bueno, vale, ahora entendo. Sé que está usted que a crisis dos huevos. Muy bien. A ver, a crisis non é que a teña eu. Aí non. A crisis ten o Trump. E os americanos que tolearon da cabeza. Ah, bueno. Que eu non sei que lles pasa ahora. Os huevos xa subiron o doble do que vale. Eso é certo, sí, señor. Xa lle chaman o novo marisco. Sí. E non hai... Sí. É máis, vou dicir unha cousa. Lín outro día no periódico, sabe o que lín? Que? Lín outro día que puñía ali, que para que ven as galiñas que poñen máis de 5 huevos a semana teñen que facer a declaración da renta a galiña, cuidado, Sí. No. Que digo eu? De verdad, Que digo eu? Cousa está jodida, Como se está poñendo o mundo de verdade. O mundo está desgraciado. Pero, Que barbaridade. vamos a ver, pero yo digo, usted que mar lle dá? Si total, teñen galiñas na casa, non? Ten huevos da casa, este que mar lle dá como se coa 20 euros a dúcia. Claro, Cállate. claro, precisamente por eso. Claro. Que estuve pensando eu. Sí. Dixen, agora voume facer de ouro vendendo huevos. Coño, pues ten razón. Pero- É negocio. Están en folga. Como que están en folga que as galiñas? As galiñas. Pero que di, pero usted toleu. Sí, porque como as teño clandestinas, pois quererán ter papeles, é normal. Entón, por eso veño un dos té, para que lle me faja o carné. Vamos a ver, o que lle fan é o carné. Eu. Claro. Pero o carné, Vamos que a ver, carné? usted non é sanitario. Home, coño, sí. Pois habrá que lle fazer un carné sanitario ás galiñas, ou non é? Bueno, el amor de Cristo. Habrá que empadronalas. Lo que hai que oír, a ver, Lizardo, ¿Qué? nunca pensei ter que explicar estes conceptos. Vamos a ver, eu son sanitario, efectivamente, ¿no? Pero son sanitario... Como o Pater tamén é sanitario. Sanitario de personas humanas, hombre, non de animales, coño, como lle vou facer eu? Chaparrachá. Home, por favor. Non seas racista. As miñas carai. pitas son como a da familia. A Pepita hasta durme comigo moitas veces. Bueno, eso xe que... A ver, non me contes... A ver, non teño por que saber eu os detalles de con quen dorme usted. Déixeseme de trangalladas, home, por favor, veña. Xa está. Tanta atrapallada. Pero mira unha cosa. Vai-me axudar ou como é o conto? A ver, axudarlle eu... A ver, vamos a ver. Podemos facer unha cousa. Vou falar con un amigo meu que traballa ali na oficina agraria e pregúntolle polo tema a ver se lle damos buscado unha resposta. Parecelle ben? Bueno, Bueno, por mañá xa lle digo algo co tema das galiñas a ver como arreglamos.
Pero mire, vamos ao que nos incumba, que estou mirando aquí. Ten usted pendiente de facer unha revisión completa, Concho, ves? Xa dicía que tiña usted pendiente algo. Hai que facer unha revisión completa porque hai que mirar aquí... Che. A min usted non se arrime máis con a agulla. Usted é como un vampiro, só fai quitarme sangre. Vai coa carallo. Bueno, Sempre está coa agulla. Non, home, non, escoite, non lle vou sacar sangre. Non? No, mire, é máis, agora hai unhas técnicas modernas, isto ahora avanzou muchísimo todo, Sí. É máis, agora hai unha técnica, non é nada invasiva, isto, mire. É máis, voulle dicir, vou saber como ten usted o colesterol, o azúcar, a tensión e todo, solo sacándolle un pelo, Un pelo, que lle parece, Isto ahora, cuidado, isto mellorou muchísimo. Pero usted é cejo ou está parvo ou que carallo lle pasa? Donde saco eu un pelo? Me cago no precio da gasolina. Vale. Home, que manda agua. Susto me le pon. Sardo, Que? eu en ningún momento dixen que lle iba a sacar un pelo da cabeza. A ver, hai zonas, sabe, que simplemente non sei se me entendo Mire. que queren coller o... Non me toco os huevos, oiu. Pero, Xa é un veño pelo. mañá, coas galiñas. É un pelo. E miramos a ver se lle fai o carné e déixeme en paz, home. Como? Ai. Pero a ver, que lle saco un pelo Ni que non é nada un xamón, pelo. ni ainda por riba quéreme. Hai noites que é mellor tocar na casa, el sardo, vai a correr.